Os concellos prepáranse para a chegada do Nadal. A situación sanitaria na que nos atopamos obriga as pilas a cancelar os seus eventos tradicionais. Os investimentos destas datas festivas destinaránse agora a outras iniciativas que eviten multitudes, pero que favorezan o espírito do Nadal, como é o caso da iluminación ou das decoracións. Uns detalles que para a veciñanza son necesarios, especialmente para os máis cativos. Pareceme fenomenal, ¿no? Sobre todo este ano que os nenos é un ano moi complicado, un ano difícil e por lo menos darlle un poquinho de alegría aos nenos. Porque estando nos tiempos que estamos, que haya algo de iniciativa e un pouco festejar la Navidad, bueno. Hombre, a ver, polos dos rapaces, me parece ben. Ahora sí é certo, hai outras cousas onde emplear os cartos, é certo, pero os rapaces non teñen culpa e ignoran todo isto que está pasando. Ao non poder realizar outras actividades, moitos concellos aumentan o alumeado de Nadal, unha iniciativa que divide a poboación. No, quizás o alumeado abusas un pouco, pero bueno, alegría hai que darlle de alguna forma, ¿no? Sobre todo penso que este ano é o ano importante. A mí non me parece ben, a verdade. Un pouquiño está ben, pero tampouco demasiado, non é necesario, non? Os que non están a favor de aumentar o alumeado consideran que eses investimentos serían máis necesarios para axudar aos que peor o están pasando nestes momentos. Que eu penso que moito máis en alumeado non deberían máis na xente, en realidad sobre todo nos negocios conforme está isto. Pois en axudar a xente que está pasando mal agora, non? Que non teñen outros ingresos de outro lado, quizáis podería ser algo destinado a eso. Por exemplo, en cousas para a xente maior, para rapaces, para terlle guarderías ou terlle formas de que os pais marchan a traballar, hai que deixalos nalgún sitio para poder desenvolver a vida, porque se nos quedamos todos na casa, isto non é nada. O obxectivo dos concellos, segundo indican os gobernos municipais, é levantar o ánimo da xente durante o Nadal e alimentar a esperanza nuns momentos tan complicados.